Para Ramón do Casar, o ter o premio da mellor viño de España 2022, pois unha ledicia, foi unha sorpresa. A verdade é que un premio dun traballo feito fai un par de anos da colleita 2020, neste caso, estamos encantados. Estamos encantados tamén de que Ribeiro este outra vez posicionado nos mellores viños a nivel nacional. O traballo, sobre todo, foi toda da terra, da xente, froito das variedades nosas propias dos viños que elaboramos, que ao final son recoñecidos. É unha volta outra vez ao prestixio. Ramón do Casar é un proxecto novo, é un proxecto no que o obxectivo é a calidade, no que o obxectivo é, dicimos, é a meta, non? Non sei se somos un exemplo a seguir, somos unha familia máis aportando por unha marca que é Ribeiro. Ramón do Casar podese definir como unha familia fundada por Ramón e a súa muller Aurea. Nos, os seus fillos, collemos os testigos dese soño de compra de terras no seu pobo para poder algún día desenrolar, ter unha familia, ter terras e facer a súa adega. Ao final, somos privilexiados de pertenecer a esta familia, unha familia que empezamos con Ramón comprando 10 hectáreas con outros 3 cuñados froito da emigración. Sobre esas terras que el foi comprando despois aos cuñados, foi sobre o que se empeza este proxecto. Primeiro con plantando viñas, plantando treixaduras a Albariño Godello, aproximadamente unhas 8 hectáreas. No ano 2000, no ano 2013, a nosa primeira colleita corresponde pois a esas viñas, a esas 8 hectáreas. É unha familia que empeza con 2 fundadores, con os seus fillos, con 2, 3 rapaces en viña desde o ano 2000 e que agora pois a familia pois é un pouquiño máis grande, desde proveedores, desde clientes, desde máis xente traballando. Ao final é unha marca, é a suma de todos. Encontrámonos no Ribeiro, a nosa variedade fundamental, principal é a treixadura. Nos nacemos con 2 viños na colleita 2013, cun varietal con base de treixadura e con un monovarietal de treixadura. Ao longo dos anos nacen outros 3 viños, dos cales 2 son monovarietales de treixadura. A treixadura para nós é unha uva moi complicada, é unha uva que no Ribeiro consigue o equilibrio necesario. Ano máis complicado ou menos complicado é a nosa aposta, é a nosa diferencia. A treixadura é unha uva para estar nos viños a niveis mundiais.